Clientes, proveedores, empresarios da comarca, traballadores, centos de persoas reuníronse a pasada fin de semana na fábrica de Extrugasa, no Concello de Valga. O motivo, celebrar o seu tradicional xantar de Nadal. Moi contento, moi alegre que esteamos aquí, un día espléndido. Toda a xente está falando uns cos outros, como é en estas fechas. Os seus 83 anos, Andrés Quintá exerceu de anfitrión. Explicou no seu discurso que conta co mesmo ánimo co que empezou a súa vida profesional aos 14 anos, como aprendiz de ferreiro. De iso empezan nos talleres. É a vía máis grande, non é ir a que che dean diñeiro ou facendo cousas de inventos, querendo que se fan inventos. Os inventos hai que facelos, pero hai que ir, ir tamén traballando a práctica, facendo o que sabes e despois inventando o que estás vendo de demanda no mercado. O seu é un exemplo de saber facer. Extrugasa naceu como unha empresa familiar. Máis de 50 anos despois segue a manter esta filosofía, pero xa convertida nun dos referentes de transformación de aluminio a nivel mundial. Sacou moitos postos de traballo, sacou moitos movimentos para tanto para a construcción. É un sector moi importante, incluso pode entrar no naval, entrar na industria de trens, en fin, que hai moito traballo nas fábricas do aluminio, o que sí que se necesita sempre inversións moi grandes. A día de hoxe, Extrugasa conta con ao redor de 650 empregados, pero dende a súa apertura son milleiros os que pasaron polas súas instalacións, aprendendo os segredos do oficio. Aquí fixáronse de xente, rapaces que non tiñan idea de traballo, nin idea de que era o aluminio, que era de coñer unha ferramenta, e aquí enseñáronse a centos e centos de alumnos para facer algúns teñen empresas, outros xa que non foron esta empresa, foron outros ramos. Moitos deles volveron esta fin de semana á fábrica para participar deste xantar de Nadal, máis especial se cabe porque o primeiro que se fai tra a pandemia. É unha alegría tan grande que a xente aquí pois vai satisfeita para que copien algúns empresarios que fajan eles tamén unha cousa parecida cos seus traballadores. A pesar dos tempos difíciles, Quintá ten claro cara onde debe camiñar a industria, mellorar a súa capacidade competitiva, conseguir unha maior internacionalización e incrementar o prestixio das marcas Galicia e España.